privatización, que a correspondente fuxida das persoas con maior capacidade económica a seguros privados. Home, a mí non me gusta nada ir por a... Eu prefiro ir a pública, que o que teño é o que además é a que ten o prestixio hasta aquí. Eu mismo estou pendente dunha resonancia magnética e levo xa desde xuño que estamos, pois 8 meses de espera. Ven a tentación, pero non quero ir, quero esperar a que me den polo público porque estamos pagando nosos impostos e que isto vaya para diante. Eu xa non é a primeira vez que teño a logopeda, era preferente, e a preferencia foron 9 meses, e a última hora tuve que ir a Vigo a facer a rehabilitación se quería, senón, pero como a iso, un montón de cousas. A estrategia é desmotivar a xente para que se sinta presionada, agobiada polas listas de espera, porque estar 2 anos por unha proba diagnóstica pois agobia, porque a saúde agobia, e de alguna forma detrás desto hai unha estrategia de privatización e de que a xente se vai ao seguro privado. Cada vez ves máis clínicas, seguros, pero o que están facendo é iso, é poñer en precario a sanidade pública para que proliferen as empresas pois, que lle dan cartos a algúns. O de 20 euros, eso é simplemente para tapar. Totalmente. Os seguros, a xente está facendo os seguros e non se dá conta que os seguros privados teñen moita letra pequena. Logo, cando vayan requerir que ese seguro, nun momento dado a súa vida, cando sean persoas maiores, lle dirán, no, é que vostedes só ten dereito a 3 días de ingreso, ou vostedes só ten dereito a este tipo de probas e non a estas outras. Por exemplo, temos vendo outros países onde ou te empeñas no banco para poder pagar calquera operación e calquera intervención, ou tes un seguro forte ou vas á ruína. O maior ben que temos en este país é a nosa sanidade pública. A sanidade é un tesouro. Eso. E o están mandando ao lixo. Totalmente.